televisión. Non o diga. Volve per man a dar o tempo. Non me estrella que non chova. Non, papá, mellor que iso. O mellor programa que ven na miña vida de pensar, sofisticado e elegante. Air Galicia. Mira, mira. Carapa. Teño que admitir que este programa Air Galicia é un programa de categoría. Lúzaros, xa estabas vendo a Punxeta outra vez, Cala a boca, cachalote. Estamos vendo Air Galicia. Nacho, que montas na televisión? Cala a boca, Maribel. Nos estamos descojonando porque estamos vendo Air Galicia. Mellor programa de televisión mundial. Desde logo, familia, en verdade vos digo que este programa Air Galicia é do milloriño que se ten visto. Programa de reflexión, programa con categoría elegante, sí, sí. Papá, escarallouse a televisión. Ai, Dios. Cago no que fez. Isto amañase cun meneo. Eu. Ai, pasa de todo, papá, mira. Tócase a boca. Toma, cabrón. Cago en nada. Dos circuitos. Cago na tecnología punta. Papá, eu creo que ahora non ten amaño. Non me dixas por qué, Cucho. Pero dame o corpo que a tua nai non lle gustou moito o tamaño que fixemos. ¡Nacho! Hola. Que tal? Pódese saber que están facendo? Nos facemos o que nos mandan, Abajo, macho, quen vos mandou facer esta astracanaba? Ai, viste. Digo que o presidente da Xunta, señor Tauriño. Mandouvos o presidente da Xunta, non? Eso é tan falso como a peluca que leva usted. Mira, tío, papá macho, é un home. Claro que sí, Tucho. Nos ves, son os tres. Os tres comediantes, tres payasos, tres ignorantes da vida, tres desgraciados que están intentando suplantarnos a nós. O que sí que non podo entender é o da Amadora. Amadora, usted como se prestou a esta comedia? Claro, ela por cartos. Oye, aí eu entendo que usted faiga por cartos, que comer hai que comer. Bueno, macho, veña, todo mundo fora aquí, todo. Esa vez fora, macho. Vamos aí, fuera, hombre, sáquese de diante. Vergüenza lles debía dar, hombre, por favor. Bueno, Amadora, extrañame que usted se prestara a esta comedia, Por certo, Amadora, había que mirar de afeitarse. Era que eu sou un home. Pero que usted é un home, eso xo o levo dicindo eu desde que conocí a Maribel. Pero non me fai caso nadie. Bueno, amigos, pois agora, despois desta comedia que nos romperon a televisión, está un programa que se chama Galicia. O programa a mierda. Hai que ver, macho, que nos reventa. A ver, non cambiades cando está en Galicia, porque vimos nós despois. Bueno, ahora están facendo un especial de comedia que lle chaman as para eso, a que reventa a TVG, que son eles. E depois reventamos nós, pero xa con máis. Bueno, non cambiades, que non reventades o xare. Eso, entonces vedes agora a Galicia e despois de ver a Galicia vedes un programa que supuxo un antes e un hasta luego no mundo da televisión. O xogo dos tomechos, despois. É así. Eu dixo que me mandaron, macho, o que quero que faga.
Televisión de Galicia, ou a galega, ou a galegaita, ou como queirades chamala. Sí, lugar, o tempo. Non entendo o mecanismo deste programa tanta logada. Sí, adiante, adiante. Como estamos, ilustrísimo letrado? Con achaques, sí. Escoite, hoxe trai unha proposta absolutamente revolucionaria. Ajá, imagino, pero voulle conceder o beneficio da dúbida. No, escoite, Sí. un programa de televisión, tipo concurso, que hai que conseguir palabras concretas a partir de letras que lle dan o azar. E tamén cifras concretas e exactas a partir tamén de números que lle dan o azar. Que lle parece? A ver se nos centramos, Avellán. Mire, iso xa existe. É un programa que se chama Cifras e Letras, bótano na galega, pero moitas grazas por darme a explicación porque era un programa que non entendía todo agora. Vostede pásase de listo. Vostede está falando do programa que presenta Paco Lodeiro. Efectivamente, sí. Eu non falo diso. A miña proposta é absolutamente diferente. Xa estamos co de sempre. E por que a súa proposta é diferente? Porque é novedosa. A miña proposta é que nese programa todo o mundo, dende o presentador a os concursantes, estean en pelotas. Caramba, é a idea máis prometedora que escoitei na miña vida. Ah, que sí. Imagine, os concursantes de entrada en pelotas. Paco Lodeiro, en pelotas. Miras, Que miras? miras os dos números tamén en pelotas. Rapaz. Sí. E Yolanda Castaño, que? Abogado, por favor, naturalmente a primeira. Yolanda Castaño en pelotas. Iso sería genial, pero estou seguro é unha das súas ideas fantasiosas que nunca se materializan. Non se apure que desta vez traballei o tema a fondo. Non me diga. Poña galega. Poño. Sinto, en pelotas son dúas palabras. Non é correcto. Como o conseguiu? Enorme. Teño os meus contactos. Escoite agora que vai falar Yolanda Castaño. Moi boas noites, benvidos a criaturas. Hoxe imos coñecer un animal moi exótico, o gorila. Que tal se porta o animaliño? Ben, pero non se achegue moito. Bueno, home, que me di? Non irá facerlle dano a ninguén, este animal é que monada. Home, que dano vai facer? Home, ten o seu perigo. Bueno, home, pero violento non será, non? Violento non é, pero ten as súas cousas. Bueno, como son estes coidadores, que preocupados son. Non se preocupen tanto, home, déixeme con el. Que non entenderei eu de animaliños, non entenderei eu. Bonito, mira que teño para ti. Mira que teño aquí. É un platanito, Que faz? Déixame, que estás pasando? Non, por aí non. Ai, é un plátano, coño, outro, déixame, non. Mira que estaba avisado, ¡Ay, Lalelo! Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Ay, moi buenos días, de Dios y la Virgen María, tamén San José. Dixéronme que sabe vostede moitos cantares galegos. Iso é certo. Pues mira, é certo, pero a mí non me vas cambiando de tema, Que di que programa de televisión verde, que canal autonómico? Eu son do Ailalelo, na Televisión de Galicia. Home, pois aí quería chajar eu, Se Televisión de Galicia é a nosa canle. Mira, será a túa, porque eu non, miña mija. Eu teño meu bardo na casa que cambio de televisión cando quero e cambio co pausando así contento que lle puxen as pilas novas e vaime de maravilla o meu mando a distancia e poño o que quero. Pero vou dicir unha cousa, Tío, que me parece, sabe o que é? Unha pinta con este color negra, con este color amarillo, parece unha pinta de se sale cando chove. E falando de chover, que era o que eu quería decir, Onde vai, Pemán? Onde vai o meu pebanciño que eu sempre vía na miña televisión? E agora non me sale ele, eu non sei nin cando teño que poñer o repolo, nin cando teño que poñer as patacas, nin sei cando teño que poñer nada, Que tiña toda a monte que non podo nin chamar ao trator, nin poñer coa vaca, nin co
do carro, Mira, vouche dicir unha cousa. Ou me traes a mamán cos isobaras con eso de meteocambio meteorológico e con eso todo que traía de marejada, con forte marejada e urnas de 2 ou 3 ou 4 metros, ou que facendo? Dixetes aí un que non se sabe nin ter de pé. Quen é ese que non se ten de pé? Aquí no mapa significativo vemos que as rayas estas, as que están pegadas, iso quere dicir que vai haber vento. Ventos que xunto coas bolsas de aire frío van provocar que caen chuzos de punta. Chuzos de punta para este lado. Xa se nos imos, xa cara ao outro lado, un pouco máis para a parte alta da inclinación, os chuzos caerán de punta, pero nós verémonos por detrás, o que son os chuzos, o que van para lá. Isto foi todo. Boas noites e ata mañá. Ahí está, tú venga. Mire, non me sexa frívolo, señor presidente? Ten gracia, non? Mire, eu gracia non lle vexo ningún, se lle dixo na cara. Bueno, eu sou Manuela Moscoso, unha muller extraordinaria, e veño aquí porque trae un documento audiovisual terrible, Que di vostede de como está a nosa televisión? Dice que é unha televisión estalinista. Pero será posible que estaba falando el. Vamos a ver, señor Feijóo, deixe falar ao señor presidente e que me conte, porque a ver, o desequilibrado ese do Alfredo dá o tempo e cando chove, el di que fai sol. Estamos perdidos, É que a lei poñía que o artículo primeiro era que ten que chover en Galicia no mes de agosto como nunca. Pero será posible, señor Feijóo, que díjolle que deixe falar ao señor presidente, hombre. Bueno, Ai, mira, déixese de fandanguillas, por favor, yo pido que me saque rápidamente dai o desequilibrado ese e me puña ao señor Pemán dando o tempo que me gusta moito. vostede ven aquí, dice, cesa aquí, cesa lá, dimita este, poña aquel. Ai, mi madriña, pero eu non estarei no meu dereito como ciudadana que traballo na labranza? Mire, por favor, fajaelme caso, señor Quintana. Cada un pode ter a súa interpretación da realidade. Pero que interpretación da realidade ni que nada, Ai, Dios mío, se tiña aquí a Sancha por la cabeza, Non me diga que non facía millor o noso amigo Pemán que o desequilibrado ese. Non quero entrar en esa discusión de ver quen o fai millor ou peor. Non ves? Dalle volta a bola que adivinhou todo. Xa estamos co retranca gallega, Vamos a ver. Ai, Dios mío, Dios mío. Vostede, señor Feijóo, non ten algo que decir claro? Sí. Por se ten algo que decir, escupe Guadalupe. Lle vou facer unha proposta. Ai, que alegría, non me diga que vai cambiar o tempo para poñer un novo programa. Sí. Mire, e voulle ser sincera de corazón, e que clase de programa vai ser? Un concurso, tal vez? Sí. Ai, Dios mío, que tomo intrínseca. Cóntemelo, ojo, como sería ese concurso tan precioso? Sería bonoloto, sería quiniela ou sería o azar, sería unha porra. Ai, pois mire, sinceramente, a proposta non está nada mal, pero voulle facer solamente un indeciso, Discúlpeme, non o podería presentar o grandioso Super Piñeiro. Non me conteste, Por favor, se vos gusta a idea tan espléndida, aplaudide. A televisión medieval. Existía a televisión na Idade Media. E se existía, como era? Loco, cambia aí. Ai, meu amado de... Pois sí, existía. E non era peor que a de agora. Que grito, neno! Mira como lle meteu! Mira! Abriu lle unha ampolla, chaval! Como se pasa, Mi madrid! Mira agora! Mira! Vai por aquela velleña! Aquí teña cadeira escarallada, non sabes? Vai a ver facer, que isto non ten piedade, Ai, vai! Mira tú! Custodia, neno! Como mola House, que non? Se sale, Mi madrid! Ten sangue, vísceras e violencia verbal. A combinación perfecta, É que o ten todo, Betty. Merda! Publicidades! Sempre fan igual. Sabes que é o malo de ver House? Que, Custodia? Que te das conta que aquí non hai esas enfermidades con nomes raros. Aquí solamente hai catarros e cousas desas. Descarado, Custodia.
Somos un país atrasado ata para os virus, neno. Descarado. Os virus con nomes guais só existen en sitios como Wyoming, controlas? Claro. Costolla! Teño unha idea. Imos ir ao hospital e imos dicir que temos unha enfermidade con síntomas rarísimos. A ver que nome rarísimo lle poñen. Buah! Eu flipo, Mira que es imaginativa. Esa é a mellor idea que escoitei na miña vida. Vaya. Veña, imos, que imos pasar de medo. Tira, Costolla. Ai, que guapa. Así que padecen vostedes espasmos cada vez que escoitan a palabra autobús. Xa vexo, xa. E din que tampouco poden andar con axilidade. Non! Mire. Aí vai. Non me vais, Non me dá máis. Que lle parece, doutora? A que son uns síntomas rarísimos? Fijo que ten un nome rarísimo, unhas consoantes rarísimas. Sí. Estou case segura de ter un diagnóstico exacto. Que guai! ¡Oh, neno! Flipa, mira o que me deron a mí, mira. Pon estupidismo, cronico, xenético. Atrofía cerebral. Flipa! Que guai, neno, que pasa? Moito mellor, neno, mellor a House. Veña, neno, buscamos. Pero mañá volvemos, non? Descarado, E tenemos un bocata. de nocilla. Veña, pillamos o autobús. Funciona, neno, está guai. Oye, Betty. Dime. Autobús. Xoias do cinematógrafo. Boas noites. Hoxe en Xoias do cinematógrafo, O Mangueira. Unha obra de incalculable valor, xa non só polo feito de ser a primeira película galega da que se ten constancia, senón tamén por estar interpretada por dous dos pesos pesados da nosa cultura, Castelao e Rosalía de Castro. Que? Está rachado? Totalmente. A ver quen carallo se queixa agora. É que mira que queixarse porque non ven a galega, manda carallo. Se a ven porque a ven, e se non a ven porque non a ven. O caso é queixarse. Un atraso. Olles antenas parabólicas para que vexan Paramount Comedy e depois resulta que queren ver a galega. Hai xente para todo, chico. Pero ti arrasaches a antena, non? Sí. Subina ao máximo. Querían galega, toma galega. Va, da cara podo seguir co marca. Sí. Carallo, pero iso é raro. Non, iso ten que ser un fallo técnico. Non se preocupe que... Non, agora mesmo miro de amañalo. Veña, chao. Que foi? Que... Sí. O qué? Como que? Nos dibuixos animados, te parece? Non, xa sei que vostede ten fillos pequenos, ó. Vale, non se preocupe, ímolo mirar agora. Veña, chao. Pero que pasa, Matías? Espera, me cago en tal. Sí. Que me di? Como? No.
Non, iso fallo, non, pero iso fallo que agora mando a alguén para que o mañe, home. Sí, tranquilo. Chao. Vamos, tal. Pero ti que fixeches, animal? Eu? Sí, ti. Cago tal... Que tes a urbanización desesperada, home. Eu? Dacheslle moita potencia ao sinal da galega. Toda a que poiden. Pero que serás burro, carallo. Pero tes a toda a urbanización desesperada, home. Que están vendo os documentales de Discovery, sabes quen lles aparece? Super Piñeiro. Dios! Están os pícaros vendo o Disney Channel e aparecenlles galloso. E ata nas pornos codificadas está saindo pa Colodeiro. Pa Colodeiro nas pornos? Sí. Ai, mamá, pobre xente. Vou lá. Boas noites. Rir desta canle pública que nos dá de comer a tantos profesionais do medio é censurável. Pero facer mofa dos produtos que tanto gustan aos nosos espectadores é simplesmente inadmisível. Vexan. ¡Ave María Purísima! Buenos días, señor padre Casares. Veña aquí con usted que me quero confesar, pero quero falarlle antes da súa serie tan preciosa da televisión. Iso non é xeito de comezar unha confesión. Bueno, a confesión ven despois. Primeiro que interesa, imos falar da súa serie. Mire, nin este é o lugar nin o momento. Eso dilo ti. Arrea non haberá cousa a mí que me interese máis que eso. A mí me interesa falar da serie e falamos da serie. E xa cho dixo a cara, E non pode dicilo noutro lugar. En que outro lugar lle vou decir? O lugar é aquí e o momento. Entendido? Está ben. A ver, digo que teña que dicir da serie e despois imos coa confesión. Hombre, acabarte se non falo revento. E se revento xa non estoupo, e se estoupo xa non me confeso. E digo que decirlo. Mira unha cousilla, vamos a ver. Habendo tantos actores como hai por Galicia adiante polo mundo, como é que todos os que estaban no Air Galicia os meteron nesa serie, nesa comedia súa do padre Casares? Non sobrarán actores polo mundo, chiquillo. Dirame usted que non. Arrea. Mira unha cousiña. Vamos a ver. A que está ali de taberneira, no Air Galicia fai de porcona. O que está ali do alcalde corrupto, no Air Galicia fai de abogado. O que está ali no programa do Air Galicia defensor, no outro fai de bispo. Arrea, chiquillo. Hasta está o camionero que fai de lamecurdo do alcalde. E ainda por riba de todo, está esa que fai no Air Galicia de Betty, está ali que fai de sacristana. Díjame que non. Mira, a ti co chamola que non te chamaran como eles para esa serie. Ai, o que me dixo! Perdón, bonito, a mí non me chamaron para esa serie, pero eu estou traballando con Piñeiro no programa de colaborador e paso de maravilla. E se non che vas dizer antes que non te chamaron para o programa de Piñeiro de colaborador? Eu non necesito que me chame Piñeiro para ningún programa, Eu teño traballo da abondo nos tonechos. Ai, é verdad que nos tonechos, que fan nos tonechos? Ti é o de alcalde, o de... Cayetano, sí. Cayetano, pero que é o marqués? O fillo do marqués, sí. Ah, re chico, mira unha cousa, logo os tonechos pagan ben. Non é queixa. Pero mira que tamén está nos tonechos é o que fai de madrileño aquí na Galicia. É que fai nunca vin diante. Bueno, porque fai o director, está detrás das cámaras. Carallo, como Marcel Debo, director dos tonechos, é que non sabía eu. Sabes o que en vin outro día me chamou a atención? Na serie dos Atlánticos estaba o que fai na nosa de Avellán, na Galicia. Bueno, está Costolla no lugar facendo de parella cómica con este co que presenta as películas. Ah, pero eso dos gustan, Ah, sí, hombre. E a presentadora de La Lelo está agora facendo teatro. Por favor, parade xa, isto é inadmisible. Isto é o que non se debe facer nunca. Rachar a magia da ficción. Pedimos as nosas máis sinceras desculpas. Ata vindeira semana, se este venerável ente aínda sigue en pé. Tes a organización desesperada que están chamando todos porque parece ser que cando me digo... Eu entendo. O que me gusta a mí é Pemán. Era un hombre. No, que usted un hombre que le desconfiando. Desde sempre estaba sospeitando de lo que quise decir. Pero bueno. También, que no levantara esto, ¿sabes?